Tornamos a esa segunda autonómica categoría na que este ano temos máis representación cullardense. Eso, lóxicamente, nos trae varios derbis cullardenses ao longo da campaña. Esta fin de semana tivo lugar outro máis e, ademais, tamén con un partido realmente interesante entre dos conxuntos, o Olímpico B, que chegaba situado con esas opcións de poñerse como líder, pola contra o Portazgo de escapar canto antes dos postos de perigo. Ao final, xa o dicíamos antes, reparto de puntos, empate a un gol no marcador e unha vez rematado o encontro aproveitamos para falar con xogadores de un e de outro equipo. Imos agora a escoitar en primeiro lugar a un xogador do equipo anfitrión do Olímpico B que nos analiza este derbi fronte ao Portazgo, Damián Cama. Penso que eles entraron moi ben ao partido, son partidos que ao final dá un pouco igual a clasificación, estén arriba ou abaixo, porque nos derbis saíse sempre a competir. Adelantáronse eles no marcador, para min unha xogada dudosa que a teño diante xusto, na que penso que sai o balón, pero bueno, non había o árbitro. Despois penso que pudimos merecer máis, tivemos moitas ocasións, fallamos un penalti, prácticamente dentro da área 4 ou 5 balóns ao bocajarro que non subimos convertir, e ao final, bueno, xusto ou non, é un empate. Seguimos sin coñecer a derrota en casa, que tamén é importante facernos fortes aquí, a pensar xa na semana que ven. Sí, de feito, como ti comentas, non, na recta final do partido o Olímpico tivo moitas ocasións de marcar e de adiantarse no marcador, non, e rematar por diante. Sí, bueno, ao final isto é fútbol, algúns días como en órdenes temos 6 ocasións e metemos 4, e hoxe temos 15, dous paus creo, e ao final se o balón non quere entrar, non, por moito que tires non vai entrar, pero bueno, hai que seguir traballando. Penso que estamos nunha boa dinámica, con moita confianza, pese a perder fai 3 xornadas, pois non nos viñemos abaixo, e agora seguimos nunha racha positiva. Hai que pensar en sacar os 3 puntos o fin de semana que ven para facer ben este punto que recortamos ao Culleredo, que perdeu hoxe. Bueno, está claro que sempre puntuar é positivo, pero quizáis hoxe, como ti me comentas, queda esa espina clavada, non, de que aproveitar a derrota do Culleredo para, en ese caso, se hoxe gaña o Olímpico, se ponía líder. Sí, de feito enterámonos xusto antes de salir a xogar, que penso que, bueno, no meu caso non me gusta saber eses resultados, porque entecho un pouco máis de, non sei se de agobio, pero de máis, se xa tes interés por ganar, pois máis aún, e pois xogar unha mala pasada por prisas e moitas imprecisións, vais este un pouco a cabeza. A ver, ao fin e al cabo non esperamos a derrota do Culleredo, porque viñan nunha moi boa racha, ten un moi bo equipo, pero ao final recortamos un punto, que mellor é non recortar ningún despois de empezar perdendo este partido. Seguro que no próximo partido as que non nos entraron hoxe, pois igual no próximo partido metemos 5 ou 6, non se sabe. Por lo tanto, agora apretase aínda máis esa parte alta da táboa, tamén métese os Suevos, que é o novo líder. Sí, a verdade é que vimos 2-3 partidos dos Suevos e pensamos que ten un equipo moi compensado. Xa o ano pasado estivo loitando, fai 2 anos estuvo loitando para ascender e tiña moi bo equipo. Este año, de feito, xogamos contra eles en pretemporada e arriba teñen moita dinamita. O dianteiro para mí é o mellor da liga. Despois teñen a Jacob Mantiñán, creo que se chama, que o ano pasado metiu 40 e pico goles. O sea, teñen madeira para ser líderes. A parte do noso campo son moi fortes, está moi atados a ese campo, pero bueno, dentro de, creo que 2 ou 3 xornadas tocaron xogar contra eles, e se lle podemos botar man, botaremos man. Pois haberá que seguir sumando, sobre todo coa ilusión deste ano rematar o máis arriba posible, conseguir o ascenso non, porque está o equipo A por diante, pero bueno, no caso do que A suba, pois por que non? Sí, non, a ver, é o noso soño poder disputar esa fase, pero ao fin e ao cabo estamos condicionados polo primeiro equipo, pero bueno, estamos tamén para, se en algún momento algún nos toca promocionar xa non o ano que ven, senón este ano, en caso de necesitar algún tipo de xogador para alguna posición, pois formarnos, coller experiencia, sobre todo minutos tamén nas pernas, que nos axuden a chegar a ese primeiro equipo, que é o que penso que queremos todos. E gracias, como sempre, por atendernos. Nada, gracias a ti. Pois o Olímpico B, que desperdiciaba esa ocasión de poñerse como líder da categoría, tal e como nos comentaba no xogador Damián Camaño, que comenzaban o seu partido xa coñecendo que o Culleredo perdera. Quizáis eso pudo tamén presionar, ou non, nunca o saberemos. Pero Portazgo necesitaba puntuar, sobre todo para escapar canto antes deses postos de perigo. De feito, agora mesmo está ante penúltimo, polo menos ten que dar por bo ese puntiño
sumado ante dos equipos fortes desta categoría. Tamén nos analizaba o partido e ao rival o xogador do Portazgo, Alejandro Cao. Sí, a verdad que é un equipo que é moi intenso, ten xogadores da mitad de campo para arriba, a verdad que con moita calidad, moi incisivos no área, e nada, intentamos estarnos tamén á altura, ser competitivos, non cometer errores, estar xuntiños, aínda que nos costou un pouco, pero bueno, ao final sacamos un puntiño que podía ser unha victoria, pero estamos contentos porque se competiu ben, a imaxe foi boa e bueno, e a seguir, isto queda moito, o noso objetivo é ir escalando postos pouquiño a pouco e reencontrarnos, o sea, encontrarnos ca nosa mellor versión. O que ti me comentas é que o positivo é que ante un equipo que está loitando polo ascenso o Portazgo dá o mellor nivel, non? Sí, sempre contra o Vilaboa aquí hai moita competitividade e queremos, sempre damos un plus, a verdad, aínda que sin buscalo xa o tes, xa o corpo cho pide, sabes, é un derbi de toda a vida e nada, os chavales salen a tope. Pois se pudo gañar calquera, aínda que ao final o Portazgo sufriu quizás un pouquiño demais, non? Sí, a verdade é que sufrimos. Sí, eles teñen un ritmo alto de 3/4 de campo para arriba, e que inciden moito nas bandas, filtran os balóns polo medio, hai que estar moi xuntiños, concentrados, e bueno, nos costou un pouco tamén, quixemos ir pola vitoria e algunha contra por aí pois nos colleron, pero bueno, ao final é iso, vamos contentos, un partido moi traballado e con ganas de ir encontrando a nosa mellor versión e sumar pouco a pouco, a ver se damos a sorpresa. Comentábamos antes que o Portazgo quizáis está a ser este ano algo irregular, encadenando victorias e derrotas consecutivas, non? Sí, a verdade é que temos aí algo de fallos puntuales de concentración que creo que estamos intentando correxir e nada, pouco a pouco é iso, estamos falando entre todos, arrimando o ombro todos con todos e eso, o máis importante é manter o grupo unido e entrenar ben durante a semana para despois decir que o fin de semana queres sacar o premio do esforzo da semana, sabes? E é o único secreto que hai. Positivo, polo tanto, é intentar recuperar posicións canto antes. Sí, hai que intentar subir pouquinho a pouco, creo que hai potencial para poder estar máis arriba, a verdade que sí. A ver a segunda volta hai que dar unha sorpresiña aí. Un apunte máis, antes comentábamos que lóxicamente, se posible, cando o equipo xoga como local en casa, é preferible xogar ali no Carrizo, pero a partir de agora vai a ser dependendo, non, de como este o terreo de xogo. Sí, vamos depender un pouco do tempo. A verdade é que estes meses estuveron respetando un pouco, agora está chovendo un poquinho máis, pero bueno, intentaremos non entrenar ali e despois, pois eso, se podemos xogar no Carrizo, imos xogar no Carrizo, eso non hai dúda. Pois moitísimas gracias, como sempre, por atendernos, enhoraboa por este puntiño e sorte nos seguintes partidos. Moitas gracias. Un saludo.